E 13 meses concedida en cerbo de oposición agora a alcaldesa de Lugo eh, Por certo, cantas portas ten a muralla de Lugo, alcaldesa? No Nove no Contabas la web hai 10. eu tería que ir a lia a contarlas sí, ou si se se sí, falta death. alguna É máis a usted de Romanos ou de Castresos? Que estamos a 15 días aí do ar de Lucas De Romanos, teñen máis impronta na cidade Por certo, eh, non sei se sabe caldo fundaron os Romanos Lugo No 2 antes de Cristo No, século 2 antes de Cristo Bueno, máis ou menos, sí En torno a 13 o 15 anos antes de Cristo eh, Cale a, sí, no, eh, no sé sí, a súa etapa predilecta Sí, século 2 Cale a súa etapa predilecta que está esto de moi de moda de Lugo, ir de tapas, e non sei se prefiere acompañala de viño ou de cerveza. Eu son, son de cerveza eh, a tapa calquera, de calquera establecemento de Lugo, que están boísimas todas. Pero de qué? que? Que lle gusta haber no prato. Pois, pues, eh, pincho moruno, unha ensalada de pasta, que son moito de pasta, un bon cocido, pero de tapas o cocido, pois, pues, é eh, menos pulpo? habitual. E o pulpo? Ah! ¿Eh? Bueno, decía que eh, era conceirada en Cerva, hay 13 años, hace 13 meses de oposición a su familia, creo que de allí emigrada a Suiza, vosotros naceo en un sitio que se chama algo así como Malendorf o algo parecido, eh, en Zurich, ¿no? En uh -huh. no el cantón de Zurich, volvió con 4 años, eh no sé si se fala alemán, ¿qué recuerda daquela infancia emigrada? Pois recordo, entre outras cousas, o feito de que eu eh, estaba na guardería da fábrica onde traballaba a miña mái, cosa que aquí non temos conseguido ese objetivo, que é ese busca da conciliación. E eu, evidentemente, será unha das temas en este mandato, buscar unha conciliación real e que non pase polo sacrificio dunha unha das partes que normalmente a parte que sufre eh, a, a carga desa eh, fallida conciliación suele ser a muller. Non é o meu caso que teño que agradecer a xenerosidade do meu marido porque me cede o seu tempo para que eu me pode dedicar, eh, pode dedicar ese tempo a cidade de Lugo. Xa me está respondendo unha das que lle a facer, eh? a conciliación que ten unha nena de 4 anos. Ten unha eh, nena de 4 anos, sí. xa o da Alemán. me dicen e me contan que falaba alemán. Falaba alemán, <risas> <risas> no seu tempo agora xa nada. Bueno, eh, por certo, que foi o que máis impactou a eh, alcaldesa de verse <laughs> nun calabozo? pois é o non saber por que unha está ali porque eso é tremendo, no? Porque é eh, certo que eh, me pasou no ano 2009, eu levaba por pues, un ano e medio cando sucedeu este proceso, eh, tes medo de equivocarte, entonces eh a realidade é que en principio que pensei, digo, me devín equivocar en algo tremendo para que eu esteña nun calabozo metido, non? Esta é a primeira sensación. Entonces, a cabeza que a veces é un arma incontrolable e peligrosa, empeza a dar voltas a intentar revisar ese ano e medio que puido ser o que me levou alí a esa circunstancia ou ese error que puder haber cometido que me levara alí tendo conciencia tranquila en canto o tema de que eu non fixen nada que fora ilegal, como era, pero si sí como era, non quero ser morbosa, non? Pero moita xente Oscuro. non estivo nun calabozo. Oscuro, un um un pues, un habitáculo de 2 metros por un e medio sin luz, sin ventana, sin hora, sin, sin luz. luz, sí. Eh, oscuro. <laughs> Pablo, Bueno, a conciliación xa me respondou, eh, o marido que ten reducción de jornada, entendindo da resposta, sí, o sí, que se sí, ocupa sí, da, que, da, que, da nena. Que Así sei, que pasó a a seu además, eh. Bueno, a seguinte, eh, non sei se alguna vez percibiu eh, na no súa trayectoria política o machismo na política e me gustaría que fora concreta. Eh non non sono si ou non, non. Si existe machismo na sociedade, como non a vai haber na política? Se si, ao final a política, os que nos dedicamos á vida pública e a política non somos eh extraterrestres, somos xente que conformamos a sociedade co cual somos un reflexo da sociedade. Os partidos... e temos e temos unha sociedade que ten moito camiño todavía que percorrer para conseguir unha igualdade real e os partidos tamén, evidentemente. Algún exemplo? ahora mismo si concretar en algún exemplo, pero si sí é certo que moitas veces, é, é decir, nos costa moitísimo mal ocupar espacios, que o feito de implantar polo noso partido o sistema de cuotas, é, porque senón non nos deixaban eh, ocupar esos espacios, eh, nos o que queremos é eh, ocupar o espacio que nos corresponde, que é o 50% da sociedade. Bueno, e isa é a mea última, xa, ¿vale? Ese que é moi aficionado ao baile, non llevo a pedir que baile aquí, que tamén podíamos facer, bueno, ¿no? se anima <laughs> eh. si, a se eh, Non sei se preferiría eh, bailar eh, unha cumbia con Besteiro, eh? un rock and roll con Pepe Blanco ou unha molleira con Orozco. Ten que quedar con, un, eh? non me vale que baile estas cousas. Pero non vale escoller unha disciplina e unha parexa de baile. Si, o sea, eh? podes escoller... A, sí, si, veña, va. Ven, a Acá. muñeira con besteiro. Unha muñeira con besteiro. <laughs> Perfecto.